Pois estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a José Pérez, presidente de Noia, Noieses Independentes Agrupados e terceiro teniente alcalde do Concello de Noia. Benvido, señor Pérez, como estamos? Moitas gracias por invitarme. Fáganos un resumiño, así, como está a situación política no Concello nas últimas semanas ou a día de hoxe coas complicacións políticas que houve no equipo de goberno? Bueno, pois a situación lóxicamente mudou en canto ao número. Era un socio que era o PP e o Noia, con maioría absoluta. Pois unha persoa do Partido Popular, pois en este caso, decidiu abandonar ese partido e agora somos 8, non? Entón, encontrámonos con que Noia ten 8 persoas gobernando, 8 concelleiros e 9 na oposición. Que implica iso? Pois, lóxicamente, pois que as cousas a veces van máis lentas, que hai que ter moitas máis conversas para chegar a acordos, bueno, intentando sacar as cousas importantes para adiante. Nos, no noso grupo estamos centrados no traballo, non nos metemos nas liortas en por que sí e por que non, pero, bueno, sempre todo máis lento e máis complicado. O ex compañeiro do PP, agora no grupo de non adscritos, Luís Salamancos, cal é a relación que ten vostede, ou que ten o equipo de goberno, ou cal é a relación que ten el con vos, hasta onde poida contar? Sí, bueno, a nosa relación é normal, unha relación boa, cordial, educada, como non pode ser de outra maneira. Eu ainda o chamei fai a semana pasada para poder tomar un café, ver as súas perspectivas de cara ao futuro, ver se se podía chegar a calquer tipo de acordo, non? Que é interesante, que sempre é beneficioso para o Concello, e como dicimos, non é unha persoa que estuvera no noso grupo, sino que estaba no Partido Popular, non nos metemos na casa dos demais, pero, bueno, agora mesmo pois implica máis dificultades en eso. Eu creo que máis conversa, máis diálogo, e, bueno, unha nova situación. Eu creo que o que hai que contar é que hai que traballar posiblemente un poquinho máis e tamén falar moito máis. É imposible o retorno? Pois non o sei, a verdade é que non é algo que eu trate, non é, como lle decía, pois pero non o ve, non o vexo. E ve unha moción de censura no momento que se poida plantexar? Bueno, de momento, como todo o mundo pudo comprobar, foi unha cuestión de confianza durante 6 meses. Unha vez que lle das a confianza ao alcalde non pode suceder. Nós de momento non vemos esa moción de censura porque non vemos de momento razóns máis que as que estamos a traballar. Tivemos un Consello da Xunta na que tamén o que intentamos é que, como ben se di, pois que non hai mal que por ben non veña, non? Pois o que fixemos foi decir que, bueno, que xa que estamos en minoría, que teñamos un apoio un poquinho excepcional da Xunta de Galicia en canto ás inversións. Entonces, o que estamos a traballar é centrados en sacar as cousas para diante do Concello, pero de momento non, esa posibilidade non a vexo. Os orzamentos foron aprobados fai pouco, a finales de novembro, 14,5 millóns aproximadamente, pero resulta que os portavoces de Marea, de Noia e do PSOE anunciaron que van a presentar un recurso contencioso. Está presentado? Sí, según eles dixeron, pois parece que sí, fixeron todos os recursos posibles para estirar, digamos, que ese orzamento non entrara en vigor, digamos que nós, polo que nos temos que, lóxicamente, deixar e influenciar e seguir polos informes técnicos de intervención e secretaría, aprobámolos, o que fixemos foi intentar pagar a todos os proveedores posibles, facer as cousas que nos dera tempo a rematar este ano, e agora mesmo que temos vamos a traballar con os presupostos prorrogados. Bueno, eles un pouco sabrán, é a primeira vez que se impugnan, que se denuncian uns orzamentos na historia de Noia, e lóxicamente eu sempre respeto o traballo da oposición, porque non sabe nunca onde vai a caer, pero, bueno, sigo vendo un poquinho máis, digamos, máis separado, ou máis responsable, si cabe, en este caso, ao portavoz e ao grupo do BNG. Ajá. E, bueno, é unha tranca importante, non? Porque deixa no aire bastantes proxectos, non? Sí, bueno, agora mesmo nós o que nos temos que ver é que unha vez que aprobastes os presupostos deste ano entran prorrogados no ano que ven, o sea, que o gasto corrente, excepto a inversión, que se pode traballar pois con transferencias de crédito, todo máis lioso,
si cabe, para os técnicos, é dicir, non é mesmo que ti xa teñas o teu proxecto político, que é un orzamento do ano 2025, que tienes que utilizar o do ano 2024 e facer cambios según che vaya caendo unha inversión, ou se tú teñes que pedir unha subvención e tienes que complementalo co teu importe. É un pouco máis lioso, pero bueno, creo que si os orzamentos estaban xa bastante ben complementados en canto ás partidas, e creo que pode ser un ano bo para Noia, sobre todo con esa mantendida da Xunta de Galicia en esas 4 ou 5 cousas importantes que necesita o Concello, non? Ahora entramos nelas, pero para refrescarlle a audiencia, digamos que os datos desta crisis política ven de que o Partido Popular ten 6 diputados, 6 concelleiros, o Partido Socialista xunto con noienses independentes agrupados son 6, o Partido Socialista ten 4, o BNG ten 2, Marea Cidade ten 2, e hai un adscrito que é o que árbitro agora, que lóxicamente caen 8 dun lado e 9 do outro. Esa crisis non sei como vai a desembocar, e acaba tamén nesta anuncio ou presentación de un contencioso administrativo contra os orzamentos. As relacións Noia-PP, PP-Noia, é dicir, noienses independentes agrupados e o PP, como é? Está máis forte agora incluso? Está máis consolidada? Está máis unida porque realmente están as dúas forzas políticas involucradas nos proxectos e sacar a Noia para adelante? A ver, eu creo que está igual. O Partido Noia sempre foi moi exixente co seu socio, xa o fomos no seu momento co Partido Socialista, e somoslo co Partido Popular, como non pode ser de outra maneira, non? Pero o que implica ahora mesmo é que necesitamos posiblemente moito máis diálogo, si cabe, do que había, porque hai cousas que temos que compartir, hai niveles de vinculación en bolsas determinadas de presupuestos que para sacar algo en concreto, pois igual temos que compartir. Non vexo eu que aumentara a fortaleza de ningún, sino que a capacidade numérica, ahora mesmo nun sitio están 9, en outro sitio están 8, pero bueno, dache moito marxen os presupostos prorrogados para seguir funcionando con gasto corrente dunha forma ordinaria. Eu quero mandar un mensaxe a todos os veciños e veciñas que todo o que teña que ver con gasto diario, de todo, de becas, de subvencións, de todo o que teña que ver co diario, de parques e xardíns, de obras, eso todo funciona exactamente igual. Donde cambia posiblemente un pouco é neses orzamentos, nesa capacidade inversora que pode ter o Concello, non? E aí é onde nós queremos suplilo de alguna forma pois con esa axuda que nos poida prestar a Xunta de Galicia, e despois tamén faremos, como fixemos no pleno anterior, levaremos propostas como Noia, como grupo independiente que somos, que non nos debemos a ninguén, para que apoyen. Uns apoyarán e outros non, o sea, os que non apoyen, cando non apoyen, terán que explicar por qué. José Pérez é terceiro tenente alcalde do Concello, Consellería, e leva a Consellería de Turismo, Cultura, Comercio, Industria e Vivenda. Como están estos e que importancia son sectores de peso? Sí. De moito peso, non? De moito peso, sí. A ver, o Noia colleu as dúas concellerías, bueno, as dúas partes máis importantes. Por un lado, destacaría a da miña compañera Marisol Villar, a nosa líder, que colleu servicios sociais. Aí vemos o maior contrato da historia en axuda no fogar, máis de 1,6 millóns de euros. Hoxe en día, quen non necesita que lle bote unha man, a veces pois con problemas que poida ter cos seus maiores na casa, non? E ademais xa temos un pouco ben estruturada ese Noia Concilia, donde en carnavales, en Semana Santa, no verán, agora nas navidades, a xente ten que conciliar, non? Temos que axudar as familias para, bueno, pois para crecer e saber que poden ter fillos e que ademais pois que poidan tamén conciliar, non? Entonces creo que esas dúas partes por parte de Marisol están cubertas. E despois un pouco as áreas que levo eu, temos a área económica, onde temos comercio, onde eu teño bastante diálogo con todos os comerciantes, onde vamos a sacar por primeira vez na historia eses bonos que chamamos bonos ilusión, que saldrán, pois, eu penso que no primer trimestre do ano, e ademais, por outra parte, traballando pois moi intensamente xa con varias reunións que a Xunta de Galicia con ese desenrolo e ampliación do polígono industrial, non? É verdad que a Xunta de Galicia nos dixo que iba a sacar un novo sistema
para axilizar esa mellora, esa ampliación do polígono industrial, xa que unha media de calquer polígono poden ser en torno a 5 ou 6 anos, non nos podemos permitir que haxa empresas que se queren instalar aquí e non teñan solo industrial e podamos facelo en 2 ou 3 anos. Eu creo que aí en esas dúas parámetros nos movemos no Noia, ademais, bueno, pois xa a Concellería de Cultura e Festexos que xa levo pois moitos anos con ela consolidando festivales, consolidando a cultura para todos como non pode ser de outra maneira e a vez sempre intentando innovar e diferenciarte dos demais, non? Bueno, e xa que falamos de comercio, o Nadal, non? Sí, campaña de Nadal, nós traballamos man a man sempre con a Asociación Noia Histórica, no seu momento fun presidente da Asociación de Empresarios e xa daquela impulsei esa reunión a 3 bandas que había 3 asociacións para que se xuntara en unha. Eles teñen unha campaña creo que moi ben diseñada e despois, bueno, pois nós desde o Concello o que quixemos facer desde o primer ano foi ir pois pouco a pouco mercando e facéndonos cargo de moita decoración. Hoxe en día toda a decoración que está terrestre, excepto aérea, é do propio Concello de Noia. Prometín que en 4 anos se iba a chegar a todos os puntos cunha boa decoración, con unhas boas actividades culturais. Este ano sacamos unha nova iniciativa que, bueno, pois ocorreuseme un pouco que fai a xente cando non lle toca a lotería, non? Que fai con eses décimos. Bueno, pois o que decidimos foi que todo o mundo da comarca e de todo o mundo poida vir ali a depositar o teu décimo nunha urna e o día 27 faremos un gran sorteo de moitos premios para gastar no comercio local, non? Serán os nenos de Ponte na Afonso. Un segundo sorteo? Un segundo sorteo, pero para gastar no comercio local. Eu creo que vai a ser un atractivo importante, buscamos tamén a noticia no plano do marketing, e xa traballando de cara a que a época máis importante para os nosos comerciantes estemos todos á altura, e nós mesmos nos fagamos esa veces ese run na cabeza, non, que debemos de comprar no noso concello, porque ao final somos un concello de servicios, cunha economía cerrada, que lle vai ben ao teu veciño como comerciante, vai ir ben a ti. Eu, ademais, que son autónomo no meu concello. Claro. No turismo, como estamos e que hai que facer ou cale, digamos que o plan para, non sei, para o ano 25, non? Bueno, demos un bo salto en turismo, que pasa que ahora recordar as cousas xa de fai tempo, pois a xente xa non se acorda, non? Pero ahora temos unha persona técnica que temos prácticamente todo o ano, antes estaba prácticamente 2 meses, temos unha persona que nos vai marcando un pouco o camiño, batemos récords. Eu creo que a nivel galego, non me quero botar eu as flores nin o Concello solo, sino que a nivel galego creo que hai moita xente que está a coñecer estas rías, que está a coñecer os nosos concellos, e batimos récords en canto a visitantes. Desexcepcionalizamos un pouquiño, é verdad que ahora xa desde maio, abril, desde esa Semana Santa ata outubro, temos moitos visitantes, temos unha visita moi fiel no eido cultural, tanto nos Festival de Arpa, no de Jazz, temos xente que ven especificamente a visitarnos aí. Eu creo que ese é un camiño importante. Temos un hándicap importante que tamén necesitaríamos inversión privada, porque estamos carentes a veces de ese hotel de referencia, donde a veces ti teñas a posibilidade de reunirme con todos os turoperadores e eles che din que mínimo teñen que desplazarse con 50 e 60 persoas, non che poden ofrecer un paquete turístico para 10, 15 ou 20, non? Entón temos ese aí. Creo que estamos traballando ben en ese tema do turismo, xa lle digo, estamos creando paquetes en todo momento, hai visitas guiadas todas as semanas, temos rutas de senderismo que creamos novas. Eu creo que unha familia que é o que buscamos que veña a visitarnos a Noia, que caia en Noia, que teña actividade suficiente durante esa semana, non só para decir que quedou contento, sino para decirlle ao veciño que veña a visitar a Noia, que repita. Esa nave recuperada para albergue, está en funcionamento o albergue, as obras están rematadas, non? Rematáronse fai 2 semanas aproximadamente, buscamos un albergue para diferenciarnos, eu xa dentro do meu inicio o que estou a reivindicar é ese camiño de Santiago, non? Que tanto nos merecemos, e queríamos diferenciarnos de todos os concellos da Redonda para ter o primeiro albergue de peregrinos, non? Rematouse, agora temos que generar ese precio público e generar durante todo este ano para que xa se poida poñer en funcionamento, pero tamén destacar que é un edificio no que se inverteu un importe importante que vai valer para moitas cousas. Nós agora facemos, por exemplo, cursos de verán de turismo. Este ano, un que tuvemos de verán, pois viñeron a dormir a distintos hoteles casi 25 rapaces en distintas quendas. Por que non utilizar tamén este albergue para poder facer cursos de turismo, temas universitarios, algún máster, en algunha comunicación estamos para no tema audiovisual poder crear algo e tamén darlle este servicio, que vai ser tamén un multiservicios este albergue, non? Eu creo que é unha diferencia, aí está feito, unha zona, ademais,
que se había comprado fai moitos anos, degradada, histórica, patrimonial, preciosa, onde tamén vai a ir o centro de día máis un centro juvenil. Eu creo que este ano, esta legislatura, se somos capaces de rematar eses 3 edificios en esa toda zona, eu creo que lle daremos moita vida a esa zona de Chaínza. Que se celebre un Consello da Xunta no casino de Noia sirve para poñer a Noia no mapa, sirve como atractivo tamén, como posta en valor. Home, eu creo que sirve, o sea, non hai moitos desplazamentos do Consello da Xunta, non? Que teñan esa deferencia de poder vir aquí, recibir, estar con todos os conselleiros e tratar cousas tan importantes como foi eso, como foi o centro de día, como foi o centro juvenil, como foi as nosas laudas gremiais, esa iglesia que temos, que podemos ter en moitísimas mellores condicións, esas todas conversas se tuveron ali, e xa pouco a pouco estamos indo a visitar os conselleiros, pois eu creo que che dá un punto de diferencia cos demais, non? Aí saleu ese desdoblamento da autovía, para poñer un exemplo a xente do importante que é, que parece que, como vamos xa a Santiago rápido, que non é importante, pero ter unha autovía, a mí, por exemplo, chamo unha empresa portuguesa que solo por ver esa noticia se interesou polo polígono industrial, non? Creo que o estar tan cerca de Santiago, pois tamén nos dá ese plus, ou como pode ser esa inversión de 10 millóns de euros no centro de saúde, que o que queremos é que haxa un bo edificio, pero que tamén haxa médicos, que non nos fagan só o edificio, non? Aí sempre somos reivindicativos. E iso que empezaría no ano que ven? Ahora mesmo sacaron a licitación, o que é o proxecto é máis o proxecto construtivo. Do centro de saúde falamos. Sí, do centro de saúde. Eu penso que, a ver, sempre nos gusta 25-26. 25-26, sí. Eu penso que finais de 25, principios de 26, é unha realidade, está nos presupuestos, pero tamén nós estamos a insistir aí, porque parece que a veces che dá unha cousa, non? E que te tes que manter, e non, seremos exigentes, porque hai algo tan importante como o centro de día que Noia necesita tanto como o centro de saúde, porque o centro de saúde xa hai un, estará mellor ou peor, é verdad, pero o centro de día non o temos. E creo que aí estamos fallando. Como está o centro de saúde? O centro de saúde temos conversación xa ca Consellería. Digo, o actual, que necesidades ten? É pequeno? Non temos centro de... o centro de saúde. Sí, perdón. Pensei que era o centro de día. No, a ver, as infraestructuras quedáronse pois obsoletas, pequenas, pero que ademais vai haber máis servicios, non? Que no propio convenio nos van a mandar e vai haber servicios a maiores, damos, aparte, unha resposta a toda a comarca. Eu creo que vai ser unha boa noticia, ademais un sitio en San Lázaro, onde se comprou todas as parcelas por parte do Concello, 1 millón de euros, que tamén lle vai a dar pois ese empuxe, non, a esa zona onde se poden facer moitas vivendas, que tamén fai falta, non, que o tema da vivenda, sobre todo para a xente xoven, é un problema grave. Claro. E tamén nos cascos vellos, tendes unha normativa para a recuperación, non, de edificios, digamos que en ruínas ou en mal estado, sí, que se puedan recuperar e que se puedan revitalizar, non? Sí, a ver, nós o que estivemos facendo ata agora foi collerse edificios que estaban en moi mal estado, públicos, como pode ser o casino, como pode ser onde estaba o Museo do Mar, e arreglalos para que polo menos, ou a mesma Plaza de Abastos, para que polo menos a imaxe do casco histórico sea boa. É verdade que poñen a disposición de Noia, de algúns sitios máis, cascos históricos, a posibilidade de comprar a un valor catastral bastante baixo, si a propietaria non quere arreglar ou non quere vender. En eso estamos, nos fixamos ahora en algúns inmobles. Agora mesmo a política é o que ten eso, numéricamente, non? Que igual a nosa idea pois, pode ser comprar 4 ou 5 inmobles, e igual a idea dos que agora mesmo suman 9, non? Entón, agora mesmo é cando vai ter que haber esas conversas, pero sí que creemos que para darlle vida ao casco necesitamos adquirir esas vivendas que xa levan moitos anos arruinadas, en mal estado, e que o propietario non ten ánimo de facelo, poder compralas nós e pasarlle o IGUS, en este caso, a patrimonio, para que nos axude a poder rehabilitar e que a xente viva dentro dos cascos e lle de vida, non? Claro, porque además un edificio en ruínas é un problema para os veciños. Totalmente, sí. Aparte de que nós sempre estamos vendendo as nosas bondades, non? Neste caso que paseas por Noia, por ese casco histórico tan bonito, tan cheo de historia, e non podemos permitirnos o luxo de ver unha casa arruinada de fai 20 anos. É un problema de moitos concellos, ou por non decir de casi todos, sí, que teñen esa problemática donde propietarios, pola situación que sexa, quedou a casa ou o edificio aí abandonado, sí, están ruínas, e iso é un problema non só de seguridade, sino de convivencia para os veciños. Sí. A ver, esa norma que sacou a Xunta que nos dá a posibilidade, que nos esperamos non chegar a ela, ou mellor sempre ter un trato directo co propietario e poder chegar a un acordo, non?
pero sí que che dá a posibilidade esa de ata un 50% do valor catastral, lle falo, de poder adquirir esos inmuebles por pouco importe e despois poñelo a disposición para que o poden arreglar. Eu creo que eso hai que utilizalo ben, primeiro respetar a propiedade privada, eso para nós é prioritario, e sempre que haxa un acordo mellor, senón, sabes que tes esa posibilidade tamén. E no saneamento, porque eso é importantísimo e ademais co sector tan potente que tendes ali, que está en Noia, que é o marisqueo, non? Mira, para mí temos dúas das accións polas que bueno, chegamos a un acordo no seu momento fai 8 anos, si que haré outra despois temos a oportunidade de falar, que tamén é a RPT, foron a estación depuradora e máis a estación de augas residuais, non? De auga da traída de auga. As dúas empezaron a semana pasada. Para poñerlle un exemplo, eu fun unha das persoas que visitei xunto con Marisola do Manuel Fraga fai xa no ano 2003 para que nos fixera a primeira depuradora, valeu 2.400.000 euros, e agora a reparación desta nova, da que temos, son 3.600.000 que xa empezaron. O sea, é importante ter unha depuradora, ter unha infraestructura que funcione, e a que estaba funcionaba mal. Eu creo que agora, se somos capaces de depurar moitísimo máis, vamos a facer moitísimo menos daño á ría. Pero ademais tamén temos que ser conscientes que hai moitos puntos de verquido que están vertendo directamente á ría. O sea, non fai falta que nos lle veñamos a contar aquí unha película aos nosos veciños que vas polo malecón e só o que cheira eses desagües de como están, eso é unha pena, non? Entonces, pero que pasa? Necesitamos o apoio tanto do Goberno Central como da Xunta. Debíanse de comprometer con ollos dous e limpiar esta ría. Non só vale que o señor Marlasca veña aquí en época electoral, poña o GPS en Noia e aparezca, porque agora o GPS seu de poner Noia a Cataluña, porque aquí se non volveu. Entonces, non hai compromiso, non vemos compromiso. Unha ría que fai falta 60 ou 70 millóns de euros a arreglala, nós xa non o levamos no programa electoral, será mentirlle aos veciños. Ten que ser un compromiso total, non? Nós temos o primer produtor de berberecho de España ali, non? E pois pola outra parte tamén o da auga da traída, todo o mundo pudo ver nestas canle, en todas as televisións, como iban a veces aos plenos cas botellas cheas de basura a auga, como había que bañar aos nenos. Agora mesmo estás empezando unha obra de 1,5 millón de euros que xa se iniciou. Hai moita menos turbidez, pero ainda hai. O que non se pode cobrar a un veciño por un servicio que non lle das ben. Iso é injusto. É un imposto que leva a auga ten que ir con todas as garantías. É un problema sanitario, gordo. Exactamente. Entón, agora, eso foron dúas das cousas que firmamos, xunto co Plan Xeral e que a RPT, e que eu creo que esas dúas xa están en marcha. A RPT tuvamos unha sentencia tamén que nos decía que non era inaplicable en esos términos, pero casualmente os que ahora reclaman que a RPT se aprobe, os únicos que votaron a favor da RPT foron o Partido Popular e o Noia. E agora somos os que llevamos a dar solución a viabilidade. Agora, sumarse a outra cousa, non. Ustedes votaron en contra, os estuveron, nós votamos a favor. O xueza dixo unha cousa, pero agora mesmo hai que adaptar os recursos que temos para que non pase da masa salarial. Pero nós vamos a estar sempre cos traballadores, así yo dixen na última reunión que tivemos e vamos ter outra antes de que acabe o ano, que hai que poñer esas pilas para aprobar convenio colectivo, fundamental, que xa estamos falando do ano, se non recordo mal, do ano 2003, e poñer este RPT hasta a marxe que a lei nos permita. Hasta a marxe que a lei nos permita, aí aprobarase a RPT. Señor Pérez, acabouse o noso tempo desta... Temos que quedar para outro día, para outros moitos temas, pero ten a última oportunidade, a última intervención para dicir o que vostede queira, ou invitar a toda a audiencia de Canal Rías Baixas que vayamos a Noia nesta Nadal. Hombre, pois por suposto. A ver, esta última mensaxe para min en un polo tan comercial como Noia, que tanto dependemos deso, é que nos visitedes, que temos un polo precioso para visitar, pero tamén para comprar. Feliz Navidad a todos e, sobre todo, para min é o importante que haxa moita saúde para todos. Pois foi un placer contar con vostedes nesta edición de Falemos hasta unha nova ocasión, que será no ano que ven xa, porque este acábase. Moi bo Nadal e moitas gracias. Moi ben, gracias a vos por invitar. Moi boa noite. Nos vamos a publicidade da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Xoel Souto, portavoz do Partido Socialista no Concello de Moraña. Non o perdan, será dentro de instantillo, hasta ahora mismo.